Pontevedra puso en marcha esta fin de semana as Festas da Peregrina, unha das celebracións máis importantes da capital da provincia. Este ano estas festas están marcadas pola crise da Covid. Así de todo, durante a noite do sábado, soamente houbo 5 denuncias a persoas que non levaban posta a máscara. A verdade que se deu coa tónica xeral que xa tiñamos en toda a programación de verán a toda agora, con un comportamento por parte da sociedade, tanto da de Pontevedra como das persoas da contorna ou as que nos visitan, responsable, respetando as medidas de seguridade que se poñen tanto nas actividades como mesmo pola rúa, o que se pode ver é que vai todo o mundo coa máscara, que non hai amontonamientos, que continúa así a cousa. A verdade é que dá bastante alegría ver como a xente de Pontevedra se comporta desa forma, sabe disfrutar da programación de verán nos espazos públicos e de todo o que se ofrece, pero con ese punto importante de responsabilidade. O Goberno municipal quiso facer especial fincapé no bo comportamento da xente nova. O Concello agradeceu a responsabilidade que demostraron os mozos e mozas pontevedreses ao non celebrar as tradicionais peñas. Quería parabenizar o seu comportamento porque fixeron unha demostración de responsabilidade e de seriedade, porque, como todo o mundo pudo comprobar, non houbo esa festa de peñas, nen o fin de semana anterior, nen este fin de semana. Creo que é xusto decilo porque ás veces facemos xuizos sobre o comportamento da xente nova que non son xustos. As festas na Boa Vila continuarán ao longo de toda a semana con artistas como Ladi Los Seres Queridos, Broken Pitch ou Rosa Cedrón. Ademais, cada día ás 12 da noite haberá tamén unha tirada de fogo sorpresa. Son tiradas pequenas, tiradas sorpresa, queríamos que a xente tamén tuvese ese agasallo de lucerío, están funcionando ben, sen ningún problema, e respondendo ao obxectivo para que estaban previstas e que non se producisen os problemas que podería xenerar unha tirada de fuegos así masiva.